A Cruz Vermella de Ribeira impulsa diferentes actividades ao longo do ano. Cada vez máis familias precisan a axuda destas entidades polo aumento dos prezos generalizado. Ribeira conta cun tecido asociativo potente e unha das asociacións involucradas con todas as persoas que o precisan é Cruz Vermella. Ao longo de todo o ano conta cun gran abano de iniciativas e actividades para axudar dende diferentes ámbitos, como a formación. Dámolle clases particulares aos nenos que non teñen económicamente para pagar, os emigrantes que veñen enseñámolle a falar o español para que se integren, porque senón non... Temos unha chica que fai os currículos da xente, incluso avisámolle onde hai puestos de traballo para que podan ir. Temos unha farmacéutica que vai polas casas da xente maior para mirarlle a tensión, mirar como toman o tratamento, todo eso. Bueno, sabedes que temos a lancha de salvamento que está, por desgracia, traballa bastante, porque hai bastantes, non é só que haya naufragios, é que hai un tronco á deriva e non que ir a buscar. Hai un velero que de repente se foi aquele, aí non que ir a axudar. Programas que teñen en funcionamento ao longo de todo o ano. Afirma que, lamentablemente, moita xente precisa da axuda da Cruz Vermella, pero fai unha aclaración. Que non crea a xente que aquí se axuda a todo o mundo que ven, porque hai un falso criterio. Veñen os de fora e axúdenlle, non. Hai que traer unha serie de documentos, hai que demostrar que non se cobra, hai que demostrar que si estás traballando ou que cobras traballando, o sea que non é así tan fácil. Nós pedimos unha serie de papeles, estamos en contacto cos servicios sociales e con Cáritas e con as asociacións que hai en Ribeira para non duplicar os servicios, para que, bueno, pois ponemos en contacto a ver que che parece esta persona, como podemos axudala. Outra das axudas que dá a Cruz Vermella é para que os nenos e nenas que precisen gafas e non teñan recursos poidan mercalas. Así outro problema destos médicos que haya, pero non ven aquí quen queir, senón quen ten que demostrar que necesita. A responsable de Cruz Vermella de Ribeira afirma que na actualidade é máis complicado vivir polo incremento dos prezos generalizado, pero non dos salarios. Nós cando empezamos tiñamos moitísima xente. Agora frenou máis, porque hai máis asociacións que axudan tamén, pero os sueldos que teñen son moi pequenos e casi se lle vai todo un alquiler. Entonces a nós donos a alma cando non podemos chegar a eles, porque non podes chegar a todos, pero de verdad que cada vez é peor, sí. Sobre todo se tes nenos pequenos, bueno, eso non pode chegar a todo o mundo.